Martín é de Pontevedra e despois de dar moitas voltas polo mundo acabou en Dubai, onde leva xa 4 anos vivindo. Está aquí un pouco por amor e tamén polo seu traballo como xestor clínico nun hospital. Con el descubriremos un Dubai máis alternativo e a súa gran paixón, a escalada. Para iso levarános ata un escenario único no medio do deserto. Pero primeiro de todo daremos un paseo polo barrio onde vive. Moi boas, Martín. Que tal, Perico? Todo ben? Sí. Levas case media vida fora, aínda que entendo que non te esqueces de nós, non? Non me esquezo, e o acento, incluso cando falo inglés, tiña a compañeira que sempre me di falas así como cantando, así que o acento levase sempre. E a vida aquí é máis tranquila e tamén é máis cara. É máis tranquila, sí, é máis cara, sí, pero nada, é máis cara, tes que comparar o salario co nivel de vida. Eu compararía con unha cidade grande de España, Madrid, Barcelona, Valencia. Creo que máis ou menos o coste da vida é o mismo. Claro, os salarios son diferentes. E aquí podes aforrar un 50-60% do salario. Ti que antes de estar aquí en Dubai estiveches en Arabia, isto que a que se parece máis? Ao mundo europeo ou ao mundo árabe? Ao mundo occidental, obviamente, pero hai partes que sí todavía resemblan ao mundo árabe e hoxe esperamos velas. Pois a ver se as vemos contigo, porque de momento esa parte non la vimos. Espero que te seas capaz de mostrárnosla. Non te preocupes, ao acabar hoxe eu creo que ademais de ver esa outra parte, ides falar un pouco de árabe libanés. Vamos ver. Chegou a hora de botarse fora da cidade de Dubai e para iso collemos o coche e fomos tirando cara á zona de escalada favorita de Martín. Conducir por aquí é tamén unha experiencia. Como se conduce aquí nesta cidade? En Dubai non hai carril esquerdo nin hai carril dereito. Hai carril por onde poidas pasar. É frecuente ver Ferraris, Lamborghinis e estas cousas? Si, Mercedes clase G, ese todo o día. Vas a un centro comercial, aparcas e de repente a Lamborghini, Jaguar, é totalmente normal. E eso, obviamente, en España, nin nos tempos da Operación Nécora, estábamos acostumbrados. Por fin atopamos alguén, non? Bueno, quero lle botar unha parrafada aí. Hola! Moi boas, mira, para escalar é por aí arriba ou por onde é? Pois o bus xa debe de pasar, dicen. Claro, si o bus xa pasou, non? Sí. Bueno, hasta logo! E chegamos. Aquí estamos, e aquí temos os reforzos. Reforzos? O meu irmán e a miña moza. Hola, que tal? Eu son Perico. Cantado. Ti tamén entendo que tamén serás de Pontevedra, non? No, eu son de Ourense. De Ourense, o Sí. sea, un irmán de Pontevedra e outro de Ourense. do Couto. Do Couto. Como te chamas? Marcos. Marcos. E se ti eres de Pontevedra e ela de Ourense, ela que será do Carballiño, non? Por aí, máis ou menos. Que tal? Eu son Perico. Lara, Lara, contanos, de onde eres ti, Lara? yo soy libanesa. É do Líbano, pero xa un acentiño galego ten. Debe ser culpa do seu irmán, me parece, non? Un pouco dos irmáns e outro pouco do pulpo, me parece. Entre o pulpo e o churrasco, anda aí a cousa. Anda aí a cousa, non? Sí. E vos, ti vives aquí? Ti tamén vives aquí, Marcos? Sí, eu vivo en Dubai tamén desde fai casi 2 anos. Case 2 anos. E que foi o que che fixo vir para aquí tamén? Pois viñen de visitar a él cando vivía en Abu Dhabi, un Nadal, e ven que, bueno, a vida era menos precaria. Entendo entón que o de vir escalar aquí ás aforas de Dubai é un pouco unha actividade que facede bastante no vosso tempo libre. Sí, intentamos vir o máis que podamos. Agora empeza a temporada, ainda fai un pouco de calor, logo polo inverno estás moito mellor, e nada, tiñamos pensado meterte aí nunha extremonía. Ui, eu creo que é mellor que lle vaya dando elojos e tal, eu igual subo. Vamos logo.
Es aquí donde lico el café. E chegou a hora. Parece que Perico non vai librar de facer escalada. Eu vou te levar tenso, vale? Sí, no, tenso xa estou eu, tampouco me ter que levar moito máis tenso. Sí, vai agatullando por este lado, mellor ao principio. Isto móvese, Sí, home, sí, ven por este lado, anda. Isto móvese. Non te preocupes. Vamos, Doulle. arriba, vamos. Oi, Mira pa aí. ai, Vamos para arriba. ai. Veña, E o fubito non xogades aquí en Dubai? así en vertical. Non o vas creer cando chegues arriba, mi má. Isto aquí me dame un medo tremendo, eu creo que é mellor que faga aquí noite e mañá sigo, porque cansa, E case sen darse conta, a noite colleunos no medio da nada. Hai que regresar a Xiña para a cidade. Pero de camiño, Martín lévanos a probar dúas delicias locais na periferia de Dubai. Dúas larpeiradas, xa veredes. Martín, cando me dixeches que me ibas ensinar o Dubai alternativo, nunca imaginei que fora algo así, non? Verdade, porque todo o mundo está acostumbrado a luces. Bueno, aquí luces hai, pero nunca viche así tanta xente, sobre todo de outros países, que están disfrutando da noite. Ti estabas acostumbrado a Ferrari, Lamborghinis e todo eso. E aquí é a realidade, tamén, a outra realidade de Dubai. Hi, how are you? Can we have 2 karak, please? Hey, Ednet. Que pediches exactamente? 2 karak tea que teñen té, leite e despois especias. Especias no té? Sí, é un té moi típico indio, moito azúcar, pero xa verás que rico está. Arriba, abaixo, mira. A ver, que tal? Como dixemos que se chamaba isto? Karak tea, Karak tea. eso é. Vale. Vamos o de a tea sí, o de Karak non o entendo. Bueno, ti non me preguntes e bebe pa diante, non ten duda. Está quentiño, Sí, Está como o lume. bueno, hai que darlle un pouco. Está bo ou non está bo? É como o sabor do té, pero por 3. Non está mal, Está rico, Non está mal. A mí gústame. Unha cousa moi típica de aquí son os doces. Son lambóns, entón, aquí en Dubai. Son. Vouche enseñar os meus dous favoritos, vale? Ajá. Que é a knafa, que é basicamente como se fora un pouco de cabello de anxo, e despois polo medio ten un queixo que é típico da zona do Levante, pero aquí gusta moito. Do Levante que Levante. Do Levante árabe, que é Xordania, Siria, Palestina e Líbano. E despois tes tamén baklava, que basicamente este baklava leva ashta, que ashta é como requeixón, e despois ten un pouco de hojaldre e un pouco de pistacho. Vou probar este, veña. Knafa. Probamos este. Sí. Que vai quedar aquí. Está bo, pero unhas filloas. Martín, cumpriches co que prometiches, mostrachenos outra cara de Dubai e estamos che agradecidos por iso. Gustouche? Sí, moito ademais. Pois cando queiras, xa sabes, podes volver. Ou vestia lá e tomamos ali, se che parece. Un viño polo menos non cho perdono. Veña, despedimos desde aquí. Digo. Chao. Aló. Imos coa quiniela de latitude galega de Martín, o noso xestor. Se falamos de gastronomía entre Pontevedra e Dubai, con cal quedas? A de Pontevedra. O peixe fresco e comida fresca e o pan non se perdona. Onde están mellor os prezos? Pontevedra, pero pola mínima. E para a festa que elixes? A de Pontevedra, pero sin duda, ademais. Pontevedra, festa rachada, pero aquí é sempre... Onde notas que a xente é máis hospitalaria? Pois a de Pontevedra está ben, pero aquí sempre coñeces diferentes nacionalidades, entón Dubai. Onde hai mellor humor? Home, retranca galega non hai duda, Pontevedra. E por último, que clima prefires? Pontevedra, onde vai parar?